Si, mandaronme unha carta dicindo que non valía con cortar a maleza, que había que cortar os eucaliptos ou pinos, o que teño, non? Entonces a min me chocou porque me dá moita pena, é un cariño que me deixou miña nai, e non quería, eu quería con desbrozar, pero me dicen que non, e agora hai máis afectados. Según foi pasando, falando cos veciños, pois están na mesma situación. Que reciben unha carta do Axuntamento por un monte que mandan cortar, e non sei moi ben a ver como o que hai que... Seguro que me expliquen cuadra a parcela en franxa secundaria. Entón, a la Bordela, Sí, temos unha campaña ademais que entregamos árbores, pero primeiro temos que comprobar se está en franxa secundaria, así que a técnica de medio ambiente pódete explicar. Eu sempre escoitei de que hai un límite das casas e todo. Hai unha distancia do núcleo hasta onde temos o monte, que tamén influye, non sei. Hai un visor da Xunta que é aberto, pode entrar calquer veciño a consultar se a súa parcela está na franxa esta dos 50 metros ao redor das viviendas. Claro, nesa franxa de 50 metros, por prevención de incendios, hai unha lei da Xunta que nos obliga a que as parcelas teñen que estar rozadas e non pode haber nin piñeiros nin eucaliptos. Entón, pois, aquí podes mirar se a túa parcela está afectada por esa franxa ou non. Era por aquí, por esta zona, non? Aquí, esta finquiña de aquí. Pois sí, mira, como vemos, toda a zona esta que está marcada de cor verde é a franxa esta dos 50 metros ao redor das viviendas. Entón, pois, a túa parcela está afectada, está a parcela inteira, e a dos veciños tamén, como me dicías que tamén outros veciños habían recibido cartas. Tamén, Pois sí, aí nesa zona, claro, están as viviendas están bastante cerca. Entonces, habería que cortar os piñeiros e os eucaliptos. O que sí que se pode ter nesas parcelas son frondosas, carballos, castiñeiros, todo ese tipo de plantas, cereixeiras. E ademais o Concello ten unha campaña que facemos todos os anos, que se chama Rodéate de Vida, que a todos eses propietarios que tiveron que cortar os pinos e os eucaliptos, pois lle regalamos frondosa autóctona. Así, pois, creamos como un anel de protección ao redor dos núcleos de población que nos axudan a protexerse en caso de que haya un incendio, porque, bueno, debaixo dos carballos, dos castiñeiros, como fan moita sombra, ao final depois xa non crece nada, xa plantas unha vez que crecen xa te olvidas de... Non hai maleza. Claro, xa non tens que estar a rozar todos os anos e demais. E se non corto, que pasa? Bueno, é obligatorio. Claro, nesas zonas, se os propietarios non o fan, pode haber sancións económicas. Podemos poñer unha multa dentro do Concello. Tamén hai que pensar nas viviendas que están cerca, non? Se ven un lume... A nadie lle gustaría. Claro, a nadie lle gusta... Encontrarse nese... Claro, estar nesa situación. Entón, ademais, o Concello podería poñerte unha sanción. Tamén se non o faz... Madre mía. Entonces, logo perdo... O sea, o diñeiro da multa e logo o diñeiro da madeira. Doble castigo. As dúas cousas, e entón, claro, é mellor cumprir a lei. Asegurarse. Sí, entón é mellor... A pasalo mal. É mellor facelo. Bueno, pois... Bueno, unha vez que o fagas, podes vir por aquí, porque esta campaña a temos todos os anos. Sí. Ahora mismo estamos acabando con este año, xa casi non queda planta, pero para o ano que ven volveremos outra vez a facer a campaña e podes levar plantas para poñer ali na parcela. Pues, o vemos despois paso a paso. Sí. Cando hayas cortado, nada, volves por aquí e nos comentas. Vale. Ben. Bueno, Carmen, xa levas aquí 3 arboliños. Vale. Gracias. Un libro de frondosas de domingo. Que ben, moi ben. Moitas gracias.